Boa tarde a todos e a todas. Comezamos o pleno do 14 de xaneiro, sendo a orde do día seguinte: aprobación da acta da sesión 3 de decembro de 2025. Partido Socialista, a favor. Partido Popular, por suposto. A favor. BNG, A favor. por Viveiro, A favor. a favor. Nunca se sabe. Hai que preguntar últimamente, hasta o último minuto. Pasamos ao punto número 2, cambio de titularidade ou renovacións de concesións do cemiterio municipal. Bueno, este punto foi valorado, por unanimidade, aprobado por unanimidade na comisión. Non sei se queredes facer outra vez votación ou non é necesario. Non é necesario. Pois a favor, unanimidade. O punto número 3, expediente de investigación dun camiño en Vieiro. Este tamén foi tratado na comisión por unanimidade, entendo que non hai ningún problema. O expediente tédelo todos, e o que traemos é declarar a existencia deste camiño público con trazado correspondiente na parcela que aí aparece reflexada, e acordar a tasación do ben e a súa inclusión no inventario de bens municipais segundo o resultado do expediente de investigación, así como a súa inscripción no rexistro da propiedade, notificar o presente acordo aos interesados do expediente. Vale? Non sei se é necesario tamén pasar a votación ou non. Non? Non. Vale, por unanimidade logo. A comisión. Na segunda parte de control da acción de conta de resolucións da alcaldía. E no segundo punto, rogos e preguntas. Hai 3 rogos do Partido Socialista. Comeza, pois, o Partido Socialista e logo un do BNG. Boa tarde a todas e todos. Pois o primeiro rogo é que nos fixeron saber aí uns veciños de Landrove o peligro para a saída á estrada LU 540, precisamente na recta de Landrove. Veciños e veciñas dos barrios da Igrexa, do Cristo, do Calvario e do Coto e de Portociño en Landrove fixeronnos chegar reiteradas queixas pola perigosidade existente ao incorporarse a LU 540 desde estas interseccións citadas, sobre todo frente á farmacia. A escasa visibilidade obriga, en moitos casos, a invadir parcialmente a calzada para poder comprobar se se achega algún vehículo, xerando situacións de risco evidentes. Aínda que en algúns dos puntos existe espellos, estes só permiten a visibilidade nunha das direccións, polo que na outra resulta imposible anticipar a chegada de vehículos, producíndose freadas bruscas e maniobras peligrosas. Por todo isto, rogamos ao equipo de goberno que dea traslado desta problemática aos organismos competentes, nomeadamente a EXI, co obxectivo de que se estude a mellora da sinalización nos tramos citados e das medidas de seguridade nas incorporacións a LU 540, garantindo así a seguridade viaria e dando resposta ás demandas da veciñanza de Landrove. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Tomaremos nota deste ruego. Moi ben, pois xa que toma nota, siga tomando nota, se fai o favor, de fixen un rogo hai 4 meses ou 5, precisamente nunha cousa similar, pero en este caso na intersección entre a rúa Rego das Flores e a avenida Benito Galcerán, polo paso ese famoso, que hai un espello, que siga habendo espello, que xa está totalmente visible, porque se ve, antes non estaba visible, porque estaba, non sei, sucio, manchado, non sei. O deteriorado, ahora xa está ben, pero sigue sen verse porque hai vehículos que estacionan aos dous lados do paso, con lo cual, cando queres ver se ven alguén de abaixo, arrimaste un pouco, ves o espello, moi ben, non ven aire, e cando vas a salir, vencho de arriba. E non se ve o de arriba, porque tápano a veces hasta furgonetas. Entonces, estudien a posibilidade tamén de poñer outro para outro sentido. Gracias. Ás veces, nese caso que mencionaches, Suso, non é cuestión de poñer espellos, é cuestión de que hai que multar os que se poñen nas esquinas que efectivamente non poden aparcar donde aparcan. Digo porque, eu son unha das que uso efectivamente ese paso, e ali xusto na esquina non se ve o que sube. Exactamente o mesmo pasa ali cando subes hacia Antonio Vaz.
a 109, sabes, onde estaba máis ou menos o xinasio este Sí, novo, vale, xusto, por aí. xusto. Pero bueno, nese caso sí que é certo que hai moitas veces, moitísimas veces que ali aparcan os vehículos, non poden, porque é a liña amarela, pero bueno, sí que... Perfecto. Segundo rogo, Perigo na estrada LU 540 pintado das liñas horizontais. Queremos formular un rogo ao Goberno Municipal para que poña en coñecemento da autoridade competente, neste caso entendemos que a Axencia Galega de Infraestructuras, a situación actual das obras na estrada LU 540 no tramo comprendido entre a rotonda de Landrove e o Concello de Ourol. É certo que as obras avanzaban inicialmente a bon ritmo, que levaban xa un tempo paradas, de feito, hoxe pudemos comprobar os que fomos á Diputación, tanto vostedes como nós, que efectivamente xa entraron, ou xa empezaron outra vez as obras. É o que consideramos pois, importante, non? Entendemos que a paralización debe ser motivada polas festas do Nadal, pero consideramos que os traballos deberían retomarse ou continuar ao ritmo de antes, co fin de que a estrada quede arranxada na maior brevedade posible. Compre lembrar que se trata dunha vía especialmente perigosa tanto pola presencia habitual de animais soltos como polo estado actual da calzada en obras. Nos últimos meses produceuse ao entendido de novo ao extendido de novo asfalto en varios tramos, pero a estrada permanece sin sinalización horizontal en algunha zona. Nas condicións propias desta época do ano, choiva, vento, néboa e pouca visibilidade, conducir de noite convértese nunha auténtica odisea. Son numerosos os condutores que nos trasladaron a súa preocupación por esta situación, preocupación que tamén compartimos nós. Por todo isto solicitamos que, cando menos, de maneira provisional, se proceda ao pintado de sinalización horizontal ou a adopción de medidas de seguridade adecuadas mentres duren as obras. Por todo exposto, rogamos ao equipo de goberno que traslade esta problemática á administración competente e que se adapten as medidas necesarias coa maior brevidade posible para garantir a seguridade viaria neste tramo da estrada. Gracias. Ben, boas tardes. En referencia a este tema, que é un tema xa recurrente, xa falamos varias veces desta obra, comentar que este rogo que nos trae hoxe vostede aquí, por nosa parte, estamos en contacto permanente con o tema desta obra. Por un lado está o que nos pode parecer aos mortales e por outra parte está a opinión dos técnicos. Entón, unha vez consultados os técnicos en referencia a este rogo que vostede nos trae, a obra sigue un cronograma de obra que se está máis ou menos seguindo, porque as obras son algo vivo, non é un tema de 1 más 1 son 2, e o cronograma sigue o seu curso, como xa falamos en máis ocasións, co objetivo de acabar a obra alá por setembro-outubro do ano 26. É ben sabido que ao final de ano choveu moitísimo, eso perjudicou os planes que tiñan de botar capa de rodadura, porque para botar o asfalto non pode chover, senón non poden botalo, e posteriormente a iso, co final de ano, entrada do ano novo, é moi común nas empresas de construcción que se pare por o tema do convenio de construcción, que hai moitos días libres e se aproveita para dar vacacións ás plantillas das empresas de construcción. Aparte deso, coincide que as empresas que sigan asfaltado é bastante común tamén que aproveiten eses períodos para facer mantenimiento das plantas nas que se genera o material que logo se bota na capa de rodadura. Polo cual, a capa da concesionaria, a empresa concesionaria que ten unha canteira e que se nutre por medios propios desta capa de asfaltado, ahora mesmo está en parada técnica e tense previsto que retome a actividade co objetivo prioritario de empezar a recuperar o tempo e asfaltar na carretera da Gañidoira. Eso por unha parte. O que corresponde a capa de rodadura, o previsto é que finais de febreiro se volva outra vez a iniciar o tema de asfaltado. A parte disto, temos o tema da pintura dos tramos que se puderon botar, porque deben botar algúns, non todos que querían, algúns que puderon botalo, e quedou sin pintar. Ben, a solución que se suele adoptar, polo que me explican técnicos, é que provisionalmente, como son tramos moi pequenos, non van dar feito pintando a carretera, cando xa este todo asfaltado van a pintar, se utiliza unhas pegatinas. Provisionalmente, porque me teñen dito, puxeron pegatinas en algúns tramos ali na carretera, pero tamén ten que estar seco o asfalto, porque se unha pegatina non agarra, o cual non tería ningún sentido poñela porque se volvería a levantar. E é a solución que adoptaron. Provisional, provisional para mellorar a seguridade nese tramo en obras.
Estou totalmente de acordo con vostede que efectivamente pois todas as obras somos conscientes de que teñen un cronograma, eso non vamos a discutir lóxicamente. O mal tempo tampouco non se pode discutir porque todos o sufrimos, verdad? Tanto para as obras como neste caso para os condutores, pero a verdade é que hai que reconocer que efectivamente pois foron botando en varios espacios a rodadura, o sea, o asfalto novo, efectivamente, pero non desde o principio puxeron as pegatinas. Efectivamente, acaba de dicir vostede que ten que ser verdad, entendo eu, que esas pegatinas non se podían poñer pois, mentres que choveu, pero, home, pois, houve días que efectivamente pois, tampouco non choveu. Eu, de feito, hoxe, cando viña para Viveiro, vime fixando de que efectivamente pois, pode ser ao mellor un tramo de quilómetro e pico dunha tacada, máis ou menos na altura de pasando Mosende hacia baixo, hacia aquí hasta onde está a ponte aquela grande, e pois varios tramos, si seguimos no Concello de Ourol, varios tramos hacia baixo, na entrada mesmo de Ourol, un pouco máis abaixo tamén, o sea, efectivamente, pero había días que non había ningunha pegatina, a veces ca choiva esa fina, con vento, con días de temporal, a verdad é que ten que vir un bastante concentrado para non ir, porque é que non se ven nin un dun lado nin a do outro. Entonces era solo, por iso non é con afán de crítica, Claro. senón é con afán de constructiva, non? Sí, sí, Para sí. todos, porque temos que pasar por ali, sí ou sí, verdad? Gracias. Totalmente de acordo. Vale, seguiremos insistindo en que se Perfecto, repoña perfecto. as medidas de seguridade na medida do posible. Me parece ben, perfecto. Sí. E o terceiro rogo é, en este caso, pois, o do remate dunha beira rúa na rúa Rego das Flores. A obra de urbanización e humanización da rúa Rego das Flores realizouse durante un mandato con o goberno socialista. Naquel momento non foi posible rematar un tramo de máis ou menos uns 8 metros de beira rúa á altura do transformador que a empresa Vegasa ten en dita situación, xa que a porta do devandito transformador chegaba ao nivel do chan, polo cal non se puido rematar a acera desde aquela. Son conscientes os técnicos municipales que levaron esa obra deste efeito. De elevarse a beira rúa ao nivel do resto do tramo executado, impediríase a correcta apertura da porta. Despois de moitas conversas e durante un longo tempo de período, tentouse chegar a un acordo coa empresa Vegasa para que se procedese á substitución da citada porta. Finalmente, non hai moito tempo, realizouse a reforma da entrada do transformador, quedando solucionada a problemática existente. Por todo o anterior, rogamos ao actual equipo de goberno que proceda a maior brevedade posible ao remate do tramo da beira rúa pendente, co fin de garantir a uniformidade, seguridade e accesibilidade da rúa para toda a veciñanza. Gracias. Bueno, está claro que aquilo non podía estar así. Eu mesma, cando pasaba por ali, está enfrente dun colexio, as vallas aquelas, bueno, aparte de ser antiestéticas, o tema das vallas e os conos por todo o concello é algo a estudiar, vallas con, bueno, e todas as demais pegatinas que hai pegadas por aí, polos cristais, etcétera, etcétera. Igual hai que poñerse mans á obra definitivamente e empezar a, bueno, pois hai unha ordenanza, non, de convivencia e limpeza que teremos que aplicar, pero hai que aplicala absolutamente para todo, é dicir, nesa ordenanza non se poden tirar octavillas, se non recordo mal, non se poden pegar nos cristais, non se poden poñer pancartas donde un quere, non se pode poñer, bueno, o que un lle dá a gana no momento que lle dá a gana, vale? Entón, se todos queremos un pobo limpo, se todos queremos que as cousas, recordo, ademais, neste momento que había, fora, eu creo que fora, o BNG non estábamos nós, foi antes, que incluso en campañas electorales había, propuxera algún sitio, para colocar, creo que foran os, sí, non? Non estábamos nós aínda. Pero eu entendo que esas cousas son para manter o Concello limpo, vale? Pero extrapolámolo absolutamente a todo. Entonces, evidentemente non poden estar nin as vallas, nin os conos, e, por suposto, peor todavía se están en mal estado. Entón eu chamei a Vegasa, dixenlle que eso non podía estar así, eu non sei da problemática que había anteriormente, vale? Non o sei. Pero está claro que me fixeron caso porque amañaron. Agora, evidentemente, hai que facer a segunda fase que é amañar o que é a beira rúa. Vale, Sus. Ben, eso precisamente era o meu rogo, non? Sí, sí. Nós non fomos capaces en ese momento de facelo porque
xa digo, a empresa poñía impedimentos e máis. Xa digo, son conocedores os técnicos municipales que levaron a obra porque eles eran os que mediaban, e máis nosotros en algunha ocasión, coa citada empresa. De feito, o que querían é que o Concello lles amañara o asunto no seu transformador. E dixemos que non. Despois de moito pelear, pois efectivamente, pois agora deso que se conseguiu, nadie lles está reprochando nada, senón ao contrario. Senón, efectivamente, o que queremos é que se mellore ese sitio, porque ademais, acabo de dicir vostede ben claro, que está ao lado dun colexio, por un lado. Pero por outro lado, non hai por que entorpecer en este caso o recorrido normal da beira rúa, porque unha empresa pois non lle dá por facer. Xa quedou un pouco, teño que dicir así, chapuza, porque quedou chapuza o poste que deixaron que ocupa parte da beira rúa. Porque ao principio, cando se fixo o proxecto, o poste xa se había falado cos veciños para metelo un pouco dentro do terreno, ao lado pregado ao transformador, pero que non invadira o que é a beira rúa. De feito, pasounos en outra obra en Cantarrana, o mismo, 3 postes ou 4, que non houve maneira de sacarlo. Entón, hai que ir sorteando, parece unha carreira de obstáculos. Pero, Está todo oxidado, estaban por iso. todas oxidadas, vamos. Perfecto, Eu, de vale. todas formas, que cando falei con eles, apuntei exactamente o que me dixo, vale? Non sei se concorda ou non, porque tampouco me metín profundamente, pero di que en aquel momento de realizar a obra, persoal de obras do Concello se dirixen a Vegasa e informan que van a realizar a obra exposta, coa idea de que Vegasa levantase a porta de acceso ao transformador, non? Que é máis ou menos o que dices aí. A pesar de que o transformador no seu día instalouse a nivel do chan, xa que non había aceras e a porta de acceso estaba a nivel tamén do chan, co cual non había irregularidade algunha por parte de Vegasa. Eso din. Que aún así accede a realizar a obra, que implicou, está en castelán, estou no traducindo, bueno, que implicó levantar todo el suelo del transformador y levantar la puerta de acceso con cargo presupuestario a Vegasa. Por parte de Vegasa, dice que in situ los técnicos del Concello se propone al Ayuntamiento que una vez que vayan a realizar la obra de las nuevas aceras se aproveche para retirar el apoyo de hormigón situado a la derecha del transformador, eso que dices tú alto, ¿no? Así como el vuelo de las líneas de baja tensión que van hacia Antonio Bas, pasando de aéreas a subterráneas, y también se alimentaría el cuadro del ayuntamiento del alumbrado público, alimentándolo de forma subterránea. Para realizar esta obra, Vegasa le propuso al Concello que al hacerla de las aceras se encargasen de realizar la obra civil, canalización, y Vegasa realizaría la obra eléctrica. Entiendo que de aceptarlo el ayuntamiento sería bueno para la zona, claro, de haberlo hecho así, ya que estéticamente además mejoraría muchísimo. La obra que a Vegasa, bueno, pues debido a esto suponía un coste que no tenía previsto, evidentemente, pero el Concello a lo mejor no podría comentar en aquel momento, ¿no? Dice que el personal de obras del Concello, que al final dice que no le interesaba la propuesta y que le daba igual estar aéreo que subterráneo, y entonces es que por eso que la cosa quedó así. Eso relativo a las líneas que dices tú. Vale, esta es versión Vegasa. O que lle comentaba, perdón que volva a intervenir, digo, o que lle comentaba eu que efectivamente querían que fixera parte da obra o Concello o que fixo foi a calle tiña un presuposto e non nos podíamos mover dai, con lo cual ojalá fora así Vegasa para todos lados coas canalizacións, temos as calles de Viveiro que están preparadas, ou as de Celeiro para as canalizacións e non hai maneira, Claro. están os tubos na máis, A cousa quedou aí, está claro que hai que acabar a mañana. o xusto. O BNG, non? Rogo sobre comisión informativa sobre expediente para a contratación dunha empresa de servizos enerxéticos, unha S. No pleno de novembro do ano pasado, o BNG de Viveiro pediu explicación sobre o atraso que está a sufrir a tan innecesaria contratación dunha S, procedemento promovido polo BNG, e preguntouse sobre como estaba a asesorar actualmente ao Concello de Viveiro neste tema, sen obter resposta a esta pregunta. Tras ter que rogar o acceso aos expedientes, que inicialmente non foi autorizado, o BNG comprobou que o actual goberno municipal do PP
decidiu liquidar o equipo redactor dos pregos para a licitación da ESE e contratar co mesmo fin a unha empresa, propiedade do que foi voceiro do PP de Lalín, exalto cargo de Agader, organismo dependente da Xunta de Galiza, quen foi denunciado no ano 2021 por presunto delito de prevaricación na adxudicación de subvencións. E todo sen sequera valorar outras ofertas económicas. Compre lembrar que este contrato será dos máis importantes en termos económicos para este concello, pois estamos a falar de cerca de 23, que aí hai unha errata, figura 13, son 23 millóns de euros nos próximos 15 anos. Resulta, polo tanto, fundamental para o futuro de Viveiro que esta contratación este asesorada e asistida por unha empresa contrastada no sector, tal e como fixo o BNG no seu goberno. Sen embargo, o PP entregou o control a unha empresa sen experiencia no sector, cun historial máis que oscuro e con fortes vínculos co Partido Popular. O BNG considera especialmente grave que a citada empresa, Edicon, nin sequera cumpliu o seu contrato, pero foi aceptado polos seus compañeiros do Partido Popular. Na oferta económica incluía a realización da auditoría enerxética das instalacións de alumeado público exterior, o que seguramente é o documento máis laborioso de todo o contrato. Edicon non fixo ningunha auditoría enerxética e limitouse a anexar a feito durante o goberno do BNG. Tamén se comprometía a redacción do prego de cláusulas administrativas e do prego de prescripcións técnicas, e pódese comprobar que resulta unha copia case total dos pregos feitos durante o goberno do BNG, incluindo os anexos que o Partido Popular desprezou chamando infumables. Con todo, esta empresa sen experiencia no sector será decisiva na adxudicación dun contrato chave como será o da ESE, xa que realizará a valoración dos criterios de xuízo de valor, o que supón case a metade dos puntos para a adxudicación. Polo exposto, rogamos que se explique os criterios seguidos polo Goberno para a contratación de Edicon, para a realización dos pregos e a valoración dos xuízos de valor, para a licitación da ESE. Que o Goberno informe se está ao tanto do incumprimento do contrato, tal e como se indicou nesta exposición, e que se convoque unha comisión informativa sobre o expediente da contratación da ESE. Gracias. Vale, ben. Me gustaría empezar por aquí se genera unha duda como que hai ocultación absoluta de todos os temas referentes ca contratación da empresa de servicios energéticos e que é necesario, por iniciativa vosa, a convocatoria dunha comisión para valorar o tema dos plegos. A ver, non é que o diga eu, falei con todos os grupos, con Poliveiro, falei co SOE para explicarlle a situación e falei contigo tamén para explicarvos que a situación actual é que está en Consello Consultivo desde o día 17 de diciembre a documentación que hai que mandar a Consello Consultivo antes de sacar a mesa de contratación o servicio os servicios energéticos, o contrato de servicios energéticos, e que unha vez que tiveremos respostas e afirmativa, que esperemos que sí, lógicamente se fará unha comisión para expoñer todo e explicar todo o que vai a ir no pliego de contratación, donde se vai invitar a empresa que elaborou esos pliegos para que explique calquer duda que poida haber, e incluso, como vos tedes esta absoluta estáis totalmente convencidos de que hai algo totalmente ilegal e pois podedes nese momento pois presentar todas as aportacións que queirades ou incluso podedes ir a Fiscalía denunciar que hai un trato de favor e que hai non sei cantos delitos aí que escurrides o bulto, non? Que pode habelos. E, posteriormente, vai haber un pleno a esa comisión onde se vai a debatir o contrato e onde se poden facer aportacións e se vai votar se os pliegos salen ao concurso ou non salen ao concurso. Insisto, están todos avisados, todos os grupos, deste tema, porque é o contrato, sí, é o contrato máis importante da historia do Concello de Viveiro. E, por suposto, que o noso objetivo era ter unanimidade para poder sacar este contrato adiante. Está visto que hai un que xa se borra de unanimidade porque están buscando historias raras donde non as hai, e o resto esperamos ter a confianza e que voten positivamente os pliegos. É o que lle podo dicir.
Grazas. Sí, bueno, pero a verdade é que en prensa tamén saídes, bueno, un pouco en defensa, non? Deste novo procedimento, alegando Sí, pois, claro. que hai unha oferta, hai unha rebaixa económica. Tamén me gustaría que se explicara un pouco esta rebaixa económica, porque a realidade é que non se sostén en nada. Por exemplo, a metade da diferencia económica, 60.000 euros, aplícase na xestión enerxética, que basicamente é o pago das facturas da electricidade. A miña pregunta é como é posible, como se sostén esta rebaixa cando nin sequera existe unha nova auditoría enerxética? Se anexou a mesma que había. Logo tamén é moi curioso que noutros 5 apartados do orzamento, garantía, inversións, mantemento e demais, aplícase a mesma baixa en todos os apartados. Como querendo non xustificar algo, aplicamos un 9,71% exactamente hasta a mesma centésima de rebaixa en todos os apartados cando son partidas que non teñen nada que ver con unha con outra. Quero dicir, é que non entendo como se pode defender isto. E tamén me gustaría que se explicara todas as diferencias que hai entre os pregos que sacou adiante ou que estaba a punto de sacar adiante o BNG cando estaba no goberno e o que se está defendendo agora. Porque, por exemplo, unha das cousas na proposta que levaba o BNG falábase de que non se revisaría o contrato a non ser que se aumentase máis dun 3% os puntos de luz, por exemplo. Agora, que se propón agora? Baixala a 1%. E todo isto, que favorece? Pois que, bueno, pois que no cabo dun ano ou de 2, pois haxa que revisar un contrato. Cando é algo que eso sempre é moi interesante para as empresas. Recórtase en persoal. Eso non o dicides na prensa. Retirouse persoal da proposta que levaba o BNG. Retirouse unha furgoneta. Retirouse a inspección a pasar a OCA no conservatorio, que ben necesitada está dunha renovación. Disculpa, es que si quieres hablar tanto necesitamos una moción. Esto es un ruego, ya se ha pasado el Ya. minuto, entonces ya se ha rematado. Es que yo creo que habéis tenido la oportunidad de meter una moción, hablábamos del tema y teníamos más turnos, incluso podíamos solicitar Nada. más tiempo, ¿vale? O problema é que ao final teño que explicar eu o No, el que problema explicar el problema es que tú tienes un ruego y podías haber hecho una moción. Lo que pasa que hay que trabajar. Entonces, como hay que trabajar y hay que redactar, no se ha hecho ni en tiempo ni en forma, entonces no se puede ahora convertir un ruego en una moción, pero tienes todo el derecho del mundo a hacer una moción en el pleno siguiente. Para eso pedimos- No pasa nada. Para eso pedimos unha Además, es la segunda vez que traéis esto. Ya se ha contestado en el anterior o hace 2, pero bueno, no pasa nada. Sí, sí. Pero en todo caso, A no ver. podemos 5 minutos extendernos. Una cosa es 1 minuto, pero ya llevamos 3. rogo a comisión. Xa está, Ben, non hai- en resposta a isto que me comentas, estes pormenores, que xa son pormenores, o que supoño que podemos falar na comisión, vale. Independentemente deso, nesta nota de prensa, porque é unha nota de prensa, me ratifico en que o análisis de viabilidade económica é infumable. Esta folla é infumable. Non dito por min, bueno, o de infumable sí, é cosecha propia, pero estas explicacións xa as din, igual tú non estabas no pleno porque te incorporaste despois e non seguiches as sucesivas preguntas que houve por parte do grupo do bloque en referencia a todo este proceso de contratación de servicios energéticos. Chegamos ao goberno e te diré que tu compañera, Miriam, anterior portavoz del grupo, que llevaba la iniciativa de esta contratación, pese a que se lle requirió información por activa e por pasiva, incluso cando veo a empresa se fixo aquí nesta sala unha charla informativa de comunidades energéticas e estaba a xente de Energal, se lle pideu que se nos informara de como iba eso, a ver que tal e que cual. La respuesta fue literalmente, bueno, non está para corroborarla, pero dixo, se dará información cando toque, cando toque. Que non foi hasta que chegamos ao goberno, que tuvimos acceso a información, porque non sabíamos nada. Non sei se os grupos de goberno que gobernaban con vos tiñen información detallada ou se vos a tiñedes, non sei. Eu non tiña. Eso, empezando por aí, porque estades como generando que nosotros non damos información, cando sodes vos os primeiros cando gobernades non dades información a ninguén. Eso é o punto número 1.
Bueno, decides que non contestamos nos plenos cando se nos pregunta, que non contestamos sobre ese tema. Eso é falso. Sempre preguntamos. Outra cousa é que che gusten ou non as respostas que se dan. Para teu gusto, parece que non che gustan, pero nós contestamos o que se nos pregunta, vale? Por lo menos na miña persona. Depois tamén decirte que os pregos para a licitación, claro que non me gustaban. E como non me gustaban, porque vin cousas raras, eu empecé a preguntar cousas que vin nos plegos, informándome con técnicos, porque eu non son técnico desto, e vin cousas que non me gustaron. Non me gustaron para nada. Entón, aparte de preguntar, pedimos un análisis externo, porque no Concello, os técnicos do Concello, non temos ningún ingeniero. Xa o dixen tamén en anteriores plenos, ainda que é o contrato máis importante da historia de Viveiro, o Concello de Viveiro ten 2 arquitectos, ten 2 aparejadores, pero non temos ningún ingeniero que pudera ter conocimientos para facer unha valoración objetiva da auditoría energética tal como a fixo Energal. Entón, se contratou unha empresa previa a romper o contrato para que fixera un análisis desos plegos tan estupendos e maravillosos que para vosotros son os mellores do mundo, pois un técnico independiente non opina igual. O unha serie de observacións que cuestionan a afirmación de un informe visado no Colegio de Ingenieros Industriales que en septiembre entra en registro do Concello, non sei se o pediche, e que pon en cuestión todas esas afirmacións que tal. E depois simplemente decirte, pois sin entrar en detalle, xa vos contestei, pas que non che gustou a resposta, que a partida que se asignaba a empresa para a gestión das obras casi que triplicaba o que paga o mercado. E dai ven unha parte importante da diferencia que vosotros ibades a regalar a voso compañeiro, que sí que é compañeiro, militante do BNG de Carballo, que é o que firma os pliegos, que é militante en activo da corporación actual de Carballo, e non unha persona que ten unha empresa, porque, a ver, aquí hai autónomos. Despois de la política hai vida, xente ten que ganar o pan. Entonces, vosotros estades acusando a un autónomo que exerce a súa actividade facendo pliegos de diferentes sectores, non solamente de servicios energéticos, como estades criticando aquí como dicindo o noso compañeiro do PP. Este home, eu nunca lle pregunto, insisto, nunca lle pregunto a nadie do Concello, empresas que traballa co Concello, en que partido milita, non me importa. Cada un milita donde quere. Claro, para vosotros non, para vosotros só entendedes a política como ir a Carballo, a esa cuna da civilización occidental, monitorizados polo UPG, ejercendo como juventudes del UPG, para ver que vos dicen en Carballo e drelo aquí. Pero este señor, que tanto criticades e que pouco menos que o queredes meter na cárcel, que eu sepa non está inhabilitado para exercer a súa profesión e para contratar ca administración. De feito, está contratando con varios administracións neste momento. Aparte deso, na súa oferta económica, ven acompañado na súa oferta económica na que se contratou a elaboración dos pliegos, fai mención a para a realización do presente traballo contarase, aparte con un experto consultor na materia enerxética, a empresa ESIPE SLU. E máis concretamente, co seu fundador e xerente José Luis González Sánchez, enxeñeiro de Minas e Enerxía. E aí anexaban o currículum. Este señor ten experiencia en máis de 100 concellos facendo proxectos energéticos. De feito, en vez de ir a Carballo, podedes ir, por exemplo, a Barreiros, que é un concello de referencia do BNG, onde este señor está a desarrollar habitualmente asesoría energética. Entonces, ali vale ou non vale? En Barreiros vale ou non vale este tema? Entendo que sí, porque polo que me dicen que o contratan recurrentemente en Barreiros, leva traballando anos. Entonces, cando falamos hai que dicilo todo, porque a empresa que vosotros decides que non ten experiencia contrastada na elaboración de pliegos. E despois, dicir outra cousa máis, que tamén xa o dixen, e insisto nelo. Os pliegos siguen un modelo tipo do Instituto de Energía, non sale agora. Un modelo tipo que, para evitar que haya problemas na contratación, hai a posibilidade de seguir ese esquema, e foi o que se sigue.
En principio non teño nada máis que decir, simplemente decir que quedamos emplazados para convocatoria dunha reunión unha vez que teñamos a resposta do Consello Consultivo e ali podedes preguntar ese tipo de detalles al pormenor, se la furgoneta non figura la furgoneta, ou se figura na bajada del 3% en vez del 4%, ou si donde sale el consumo de energía, e supoño que eles te van a explicar todos estos pormenores, vale? A mí lo que me parece especialmente grave es que se hable de personas y que se atreva uno públicamente a decir lo que dice, cuando tenemos bastante que callar y tenéis bastante que callar, en este caso, sobre todo en este caso, como bien ha dicho Martín, y estamos hablando de personas que un día militan un partido, otro día militan otro partido, pero tienen su propia vida y su profesión. Entonces, me parece extremadamente grave que todo el que no piense como vosotros carguéis definitivamente. Lo que pasa que sois unos maestros en eso. En eso sí que sois unos maestros. Cargáis contra las vidas personales y profesionales. Y eso es lo que no debe de ser. Eso es política sucia, sucia y barata. Porque cuando no se tienen argumentos, se recurren a estas cosas. Y a veces empezamos a tener respeto por las personas, a veces empezamos a pensar que tienen vidas y que tienen que vivir precisamente de sus trabajos y que no todos son como vosotros. ¿Algo más? ¿Nada más? Sí, un Luego, general. sí. Sí. Maca, tú. Boas tardes. Mirade, temos un aviso na calle Alonso Pérez, á altura do xuzgado. Non, home, con un chegan. Á altura do xuzgado, no edificio aquel que hai un andamiaxe. Sí. Pois os veciños avisan de que os venres e os sábados, cando salen os rapaces, que se suben polo andamiaxe e andan por ali, entonces que é bastante perigoso. Entón, rogamos que se tomen as medidas pertinentes para que non poida pasar. A ver, ese tipo de andamiaxe precisamente se puxo para evitar que Que caeran. caeran os cascotes que van a bañar a fachada, Sí. entón para que pasen por abaixo, claro, se os Xa, nenos suben por arriba, por aí, non sei, eu entendo que terán as medidas de seguridade que deben de tener. Eu non sei se os andamios, eu non sei, Bernardo, tú sabes se teñen que poñer algo os andamios Non por sei. fora. Eu tampouco, pero bueno, Eu sei que os rapaces suben, andan xogando. Bueno, os rapaces xa se meten pero bueno, de todas formas eu direi, non, vamos. Claro, Direi, é que é perigoso para eles. máis peligroso que lle caen os cascotes encima, Vamos. por eso había que poñer o andamio. Venega, Sí. Gustaríanos rogar pois que ao equipo de goberno pois que se estude o regulamento de funcionamento orgánico municipal para que diferencien o que é unha moción do que é un rogo. Unha moción é unha proposta, leva a adopción duns acordos e hoxe o que traíamos precisamente eran unhas explicacións, que se contestaron as explicacións e iso rogábase que se fixara unha comisión. Por iso ten cabida de rogo, que, por certo, non sei con todo o que esbardallaron e o tempo que empregaron non contestaron a ningunha das cousas que se rogaron. Grazas. mire, o Venega tamén ten que aprender o regulamento, a parte dos tempos e de outras cousas, e sobre todo das ordenanzas, como dixen antes. Pero tamén hai unha fórmula, aparte dunha moción, de chegar a unha proposta, de si todos consensuamos, si buscamos estos ou buscamos outros, vale? Porque eu que recorde, neste caso en concreto, falamos da ESE, a ningún dos grupos que estamos aquí nos convocou o BNG no seu día para decidir que tipo de pregos e a que empresa iban a encargarse esos pregos. E se non, o que diga o contrario que levanta a man. Porque nin os seus socios de goberno sabían eso. Non coñecían. Fixérono vós. O sea, vostedes así, porque lles deu a gana, e despois falan de transparencia, e falan de consensos, e falan de comisións, e falan do que teñen que falar, claro.
Eso é o que teño, esa é a fórmula que ten o BNG para traballar. Pero despois sí, cando fan os demais, entonces exiximos. Pero é que por saber non nos sabía nin o electricista do Concello que se estaba a facer o que se estaba a facer. E facéndose donde lle están agora mismo exixindo aos demais que non se faga. Precisamente nun feudo vinculado a. O que pasa que, claro, aquí miramos para onde miramos cando queremos mirar. Vale, Iria. En todo caso, si hai que dar algún tipo de explicación, como decía, hai outras fórmulas. Igual que se pediu unha comparecencia, queredes unha comparecencia da ESE? Bueno, pois vai ser o mismo, máis do mismo que acabamos de ver e máis do mismo do que vimos hai un pleno ou dos plenos. Exactamente o mesmo. Non hai máis hasta que o procedimento siga o seu curso. Non hai máis. No seu día, cando vostedes estaban gobernando co Partido Socialista, vostedes estaban encargados da ESE, fixérono. Vostedes as solas, sin contar siquera cos seus socios do goberno, vale? E a día de hoxe pretenden que se vos dían todas as explicacións. Non hai problema ningún, danse todas as explicacións. Acábanse de dar todas as explicacións. Todas as explicacións. Pero, insisto, o que non se pode facer é vir a un pleno, escribir en contra de calquera persoa que, insisto, que ten todo o dereito do mundo e, sobre todo, unha vez que deixou xa atrás a política e, aínda que esteña nela, como é no caso do que tedes vós nas vosas filas, non hai por que traelos aquí con nombre e apelidos e poñer en tela de xuicio a súa profesionalidade. Iso é o que non se debe de facer. E iso é o que seguides facendo. Porque o Bloque non vai estar contento ni con isto ni con nada. Con nada, non está contento con nada. Sodes os do non. Os do non pa sempre xamais. Pa sempre xamais. Entón, o Bloque, o único que sabe facer é bloquear. E non hai máis. Algún rogo máis? Non, disculpe, o rogo oral xa está. No, o rogo oral ten unha intervención. Queres intervir, pensei que xa intervir. Claro, sí, grazas. O BNG non é que traballar ocultamente ningunha. A auditoría fíxose e saiu publicada en todos os lados. É que se enterou todo o Viveiro que se fixo a auditoría. Anunciáronse e que se anunciaron cortes de luz á veciñanza porque se estaba facendo unha auditoría. O que pasa que a vostedes o que lles gusta é pois, sempre xerar dúbida e malmeter e, bueno, esas cosas que fan vostedes nas que non vamos entrar. Unha cousa moi curiosa tamén que nos fai moita gracia é que o BNG nunca daba información. O BNG está agardando, porque non é a primeira vez que o dicen, e además gustalle moito soltar esa coletilla, además en todos os plenos e continuamente. O BNG sempre agardou a que pediran información sobre algo, porque é que pasaban absolutamente de todo. Non pedían información de nada. De nada. E aquí estamos pedindo e estamos pedindo unha reunión que están denegando. O que pasa que non dicen así coa boca aberta. Está dicindo que solicitamos unha comparecencia como do Purín. Igual. Nada máis. Iria, tu capacidad de comprensión no va muy allá. Aquí no está nadie denegando nada. O yo que sepa, aquí no se ha denegado nada. O sea, me parece increíble que estés diciendo lo que estás diciendo. Un poquinho de respeto. Respeto. Disculpe usted, por favor, que no tiene la palabra. ¿Vale? Pues non insulte. Yo no estoy insultando a nadie. Yo he dicho que no has comprendido lo que se ha dicho y que está grabado. Es decir, aquí nadie ha dicho que no va a haber la reunión. Yo que sepa, ¿eh? No, es que dice, ¿Quién ha dicho que no? a ver, repito, va a haber una comisión cuando tengamos la resolución del Consejo Consultivo, se va a convocar la comisión y se va a aportar la información y se va a debatir y preguntar todo lo que los grupos quieran preguntar. No sé, eso que dije, que lo puedes mirar en el pleno, rebobina, si lo ves, ¿qué tiene que ver con lo que acabas de decir, que nos negamos a dar información o a convocar la comisión? Venga, en todo caso, aquí los únicos que estáis intentando sembrar duda, pero sois cobardes,
¿Y sabes por qué sois cobardes? Porque si pensaseis que realmente había algo, si pensaseis que realmente habría algo, hubiera algo ilícito, pues tendríais que ir a donde tenéis que ir. Eso es lo que teníais que hacer. Pero no, aquí hay que sembrar duda de decir de que aquel, de que el PP, de que hace y que no hace. Nada más. Pues hasta el próximo pleno.